Estamos no Festival do Leite Colano e máis co Fran de Familia Camaño que veñen de dar o seu concerto aquí, o penúltimo antes de Novedades Carmiña, que está cerrando o festival. Que tal? Que prestou vos? Moitísimo, moitísimo. E habrá que a de xente... Bueno, podemos decir aquí o The Master of Puppets. Manuel, tamén temos o Manuel. Prestou ou non, Manuel? Prestou o concerto ou non? Pois sí, contra todo o pronóstico que pensei que iba a estar jodido e tal, cansado. Estuvo moi guai, non sei, xente... A ver, tamén xogamos na casa, pero moi ben, moi ben. Na praia estou tomando sol, miro pras chicas en bañador. Quen diría que algo vai pasar, quen diría que os nazis van chegar. Brillo meu corpo desnudo ao sol, auga salgada de rock and roll. No, no. E ese loiro que erge unha man, Hey Hitler, que carallo fai? Como de na praia está lanzada, a xente non se baña. Surfistas nazis causan terror e veñen a por nos. Surfeando dende as ons, cruces gamadas de Pilapón. No, no. Son máis altos, son máis guapos que nós, pero sen tabla non teñen valor. Non se oye na praia está lanzada, a xente non se baña. Surfistas nazis, surfistas nazis. Sí, veñen a por nós, de verdad. Na, surfistas nazis. Son máis altos, son máis guapos que nós, pero se tabla non teñen valor. Na praia causan terror, veñen a por nós, visten Bilabón, e non teñen valor, non teñen non, non teñen non. Que ven agora, Francisco? Ben, e bueno, como estamos no Festival do Leite, estamos a facerlle a todos os grupos preguntas sobre as vacas, sobre o leite, preguntas difíciles e complicadas. Esta xente de Xigüeiro, seguro que... Frades do Concello Gandeiro. por excelencia, meus abuelos teñen vacas, Pues ben, pues entón vamos. Vale, veña, va, Entón para ti é difícil, no, para eles as fáciles. Primeiro para eles as fáciles. Veña. Cantos tetos ten unha vaca? Cantos? Tetos ten unha vaca. 4. 4, ben, 4 tetos. Cantas veces hai que... Ten 4, oh. Cantas veces hai que munxir o día unha vaca? Termomedio, cantas veces se ven? 2. Mañán e noite. Mañán e noite, ben. Queres unha difícil, entón? Sí, no, que... Difícil. Pensades que eu non mirei a Wikipedia, Home, nós témolo todo controlado. Vai unha difícil aquí polo ano. Solta. Para que unha vaca dea o leite máis gordo, que hai que darlle? Erva seca ou erva normal? Do verde ou erva seca? Verde, po leite gordo, ben, están controlados. E veñe xa, para acabar, cantas vacas hai na Galiza? Dous tres cantidades, tres cifras. Hai 1,5 millón de vacas, hai 25.000 vacas ou hai 350.000 vacas? Millón e medio. Non, hai só 350.000. Houbo 1,5 millón. Claro, é que eu... Ostras, aquí parece os remedios esta... La sal. Decía que no. Ben, pois máis nada, quedades cun temiño vivo de Familia Camaño aquí no Festival do Leite en Belvís. Dios me va a
ollo teu me ve chorar. Tens nada que perder, só te queda ser un máis neste monte que nos vai parar. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar. Hai lúa chea esta noite, hai que ver. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar. Hai lúa chea esta noite, hai que ver. E hai que ver. Non vou darte de comer, se hai fame ponte a cazar. Non son quen te prende, Dios me vai amasar. É neste monte que nos vai parar. E este é o tempo do lobo, vamos, é propio pra cambiar. Hai lúa chea esta noite, hai que ver. E este é o tempo do lobo, é propio pra cambiar. Hai lúa chea esta noite, hai que ver. E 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 xa non penso noutras fomos, outra nena fai-me olvidar. E hai que escoitar cando o sol se pon ao se pon. E hai que escoitar cando o sol se pon ao se pon. E é a lúa quen fala, é quen pide rock and roll. Que escoitar cando o sol se pon ao se pon. Hai que escoitar cando o sol se pon ao se pon. É a lúa quen fala, é quen pide rock and roll. Leite de vaca esta noite con todos vós.